O terceiro modo de amor. A alma de boa vontade pasa por grandes penas, pois quere a calquer prezo contentar o amor, satisfacelo en toda honra, en todo servizo, en total obediencia e sumisión. Por veces o desexo elevase violentamente na alma, e ela entregase con paixón, querendo facelo todo. Non hai virtude cuxa perfección non busque, nada que non queira sufrir ou suportar. Ningunha moderación admite no seu esforzo, está disposta a todos os desvelos. Pronta e intrépida na pena ou no esforzo, pero faga o que faga, queda insatisfeita. Esta é a súa maior dor. Non poder facer xustiza ao amor segundo os seus desexos, atoparse sempre ante el con unha débeda que non é capaz de pagar. Ben sabe que tal cousa sobrepasa as forzas humanas e supera o seu propio poder. O que ela desexa é en verdade irrealizable para calquer criatura, pois quería, soa, facer tanto como todos os homes na terra e todos os espíritus do ceo, como todos os seres de arriba e de abaixo, e aínda infinitamente máis, por servir, honrar e amar o amor segundo o que el merece. Todo o que falta nas súas obras quere o suplir mediante unha intención perfecta e ardentes desexos, pero tampouco isto lle dá consolo. Sabe ben que a realización dos seus anhelos está máis alá do seu alcance, máis alá de todo sentido e de toda razón humana, pero non consegue moderarse. Rinde o amor grazas e alabanzas, traballa e afánase por él, suspira e cobiza-o. En todo isto, ningún apouso, senón sufrimento continuo por non agarrar o que anhela, sumida no desconsolo, en langor insaciable, parécelle que morre sen morrer, en esa morte sofre o inferno, e en verdade a súa vida infernal. Pesadume e desgraza, os seus ardentes desexos martirizana, sen cumplimento nin satisfacción, ningún acougo pode entrever. Só lle queda permanecer nese estado ata que o noso Señor a console con outro modo de amor, por un coñecemento máis íntimo. Entonces, poderá exercitar o novo don recibido. Estimado ouvinte ou espectador, se che gustou, non esquezas darlle like, compartir e deixar os teus comentarios. Os creadores de contido danos moitos azos.